Para os escolares de San Clodio, a de hoxe non vai ser unha mañá como a do resto da semana. Prepáranse para andar un treito da ruta da Cubela no Xeoparque do Courel. A primeira parada na aldea do Castro de Abaixo para distinguir as pedras das casas que falan das orixes dos lugares. Por diante, algo máis dun quilómetro que percorreron descubrindo as singularidades deste territorio que abrangue os concellos de Ribas de Sil, Quiroga e Folgoso do Courel. Estamos nunha ruta en Augas Mestas. Con esta actividade, a Deputación celebra hoxe o Día do Turismo. E querémolo facer precisamente nun enclave que está sendo recoñecido nos últimos tempos, que é o Xeoparque Courel, e querémolo facer da man dos máis cativos, dos nenos do CEI neste caso de Ribas de Sil, porque nos parece que é un xeito de traballar o entorno, de vincular os nenos ao turismo. É interesante facelo porque eles o transmiten todo na familia. Deste xeito se fai unha concienciación clara. Un patrimonio natural distinguido pola UNESCO entre os mellores do planeta. E agora estamos disfrutando dunha das máis fermosas rutas de Ribas de Sil, que é a ruta da Cubela, que recentemente se puxeron uns paneis para facer interpretación xeolóxica de acordo aos principios que nos marcan os xeólogos asesores do territorio do Xeoparque. No miradoiro no que se xuntan as montañas do Courel coa Ribeira Sacra, recibiron as últimas indicacións. Estamos no Cañón do Sil e pareceme interesante porque hai moitas rochas. Neste punto, os rapaces amosaron o que aprenderon na camiñada. Las principales rocas que había antes y los años que tenían y de lo que estaba hecha la casa. O que máis me gustou foi os minerais, as rochas, aprender eso. Que este é o seu territorio, que deles depende o seu futuro, non? Que pertencelles por herdade, non? Toda esta natureza é deles, esa é a idea, que teñen orgullo do seu para que o saiban defender. A iniciativa resultou didáctica, ademais de divertida.